Xa van alá 10 anos dende que Congalsa puxera en marcha esta andaina solidaria, primeiro a nivel interno para empregados e máis tarde aberta á cidadanía e as entidades que quixeran sumarse a esta iniciativa que combina deporte, acción social e posta en valor do patrimonio. Lo que nos gusta de esta andaina, tiene en cuenta el entorno donde estamos, recauda fondos para entidades de la zona, promueve hábitos de vida saludables, permite conocer enclaves de interés turístico de nuestra comarca. Nesta 10ª edición serán cinco as entidades beneficiarias. A ICE Renovación, Cáritas de Ribeira e do Caramiñal súmanse este ano a Confraría da Pobra e a Asamblea Local da Cruz Vermella de Ribeira. Nestes momentos difíciles que estamos atravesando, darlle o noso agradecemento a Congalsa, que nos tendera unha man para intentar sair desta situación. É algo de agradecer. Nós vamos a intentar revertir e sacar adiante esta centenaria entidade. Entonces, con esta andaina animamos a todo mundo, sobre todo a xente do mar, que demostre que estamos todos unidos e que se anote a esta andaina. Esperamos vos a todos o día 24 aquí para comenzar esta marea viva na Pobra. Creo que este año, aunque seamos novatos en esta andaina, se va a demostrar una vez más que cuando caminamos juntos, empresas y vecinos, sumamos esfuerzos, aunamos fuerzas y llegamos a mejores objetivos. O percorrido de preto de 10 km e baixa dificultade discorrerá por lugares emblemáticos do municipio, entroncando co camiño a orixe. Os interesados en sumarse a Andaina poden facer a súa inscripción ata o 21 de maio a través de deporticket.com nas modalidades individual, familiar ou dorsal cero. Desde su puesta en marcha en 2016, pues más de 3.000 personas han participado en esta acción solidaria y ha permitido donar más de 50.000 euros al tejido social del Barbanza. Recordar las modalidades de participación: la inscripción es a través de la página Deporticket. Hay tres modalidades: la individual para mayores de 12 años, 5 euros; la familiar, que sería un adulto más tres menores, 5 euros igual, los niños no pagan, y luego para el que desee hacer la andaina sin, o sea, colaborar con la andaina sin hacerla, porque no pueda o esté lejos o lo que sea, pues tiene el dorsal cero también para colaborar. O día da proba deberán aportar tamén un quilo de alimentos non perecedoiros que se destinarán ao Banco de Alimentos das entidades beneficiarias. Polo momento xa hai máis de 100 inscritos, aínda que a organización agarda superar os 300.